¿Qué tal, amigos? Bueno, parece que o tema este de desmontar mitos interesa bastante, porque nos están comentando máis cuestións que podemos comentar no Desmontando Mitos. De maneira que hoxe facemos o Desmontando Mitos Part 2. Os gatos ven millor de noite? Non, home, tampouco é iso. O que pasa é que teñen dúas adaptacións que lles permiten ver moitísimo mellor que a nós con pouca luz, que son a pupila que pode encoller e dilatarse dunha maneira tremenda, e unha estructura que nós non temos dentro do ollo que se chama tapete lúcido, que é unha especie de pantalla reflectante que permite que aproveiten mellor a luz. Estos cans tamén o teñen. En cada animal ten un color diferente, son colores moi vivos, e a veces fan misturas de colores como un caleidoscopio. De verdade, cando nós a veces hai ollos tan bonitos por dentro que llos enseñamos aos propietarios. Podedes pedir ao vosso veterinario que vos deixe ver como é o ollo por dentro do voso canciño, do voso gatiño, e veredes que chulada. Acerca de comer erva aos cans, a verdade é que non hai unha xustificación demasiado convincente de por que comen erva. A maioría dos cans gustalle comer ervas e sabedes que escollen aquelas ervas que lle gustan. O que sí que é verdade é que se vedes que come moitísima máis, aí probablemente pasa algo co estómago normalmente. Entón, se temos un consumo exagerado de erva, sí, porque coman un pouquiño de erva, eso fan os cans, fan os gatos. Cada ano dun can ou un gato equivale a 7 anos dun humano. Non é exactamente así. Eles, digamos que son menos pouco tempo, son vellos relativamente pouco tempo, e ademais é que a súa escala vital é diferente, non é o mismo un can de raza pequena que un can de raza grande. Digamos que un can xigante, un danés, un mastín con 9 anos están moi maiores, un can mestizo de 10 kilos pode ser que teñas 17 anos tan rufo. Non hai unha escala rígida. E ademais non sigue as mesmas proporcións que nas persoas. Home, é frecuente, pero o ideal é que fagamos prevención a ese nivel. A ver, na natureza, a andar por aí no medio da vegetación, eso deixa moitísimo pelo atrás. En casa comen todo o pelo que producen, entón temos que axudarlos. Entón, que unha cousa sexa frecuente non significa que sexa normal. Se o vosso gato vomita pelo, pois darlle malta, darlle unha dieta especial, pero non vos quededes tan anchos dicindo non pasa nada, non é bo. Que os cans deben comer osos? Non, os osos son peligrosos, dá mala sorte, é como cruzar a rúa sin mirar, non pasa nunca nada hasta que pasa. Os osos son, por dentro poden pinchar, poden incluso facer perforacións, pode ser que non sexan capaces de facer caca porque se lle acumulen osos na última parte da tripa, de verdade. Vale, xa sei que a moitos cans lle gusta, pero a min tamén o que máis me gusta non é o que máis me convén. Non darlle osos, son ganas de buscarse problemas. A ver, os gatos teñen ese rabo tan fantástico, bueno, os cans, que lle sirve para contrapesar o peso da cabeza, e como son tan flexibles, teñen moitísima facilidade para caer de pé. Entón, temos que poñerlo moi difícil para que non caian de pé, pero bueno. A ver, os canciños únicamente sudan aquí na trufa, bueno, en as palmas dos pés e un pouquiño nas axilas e nas ingles. Entón, o normal é que estén húmedas. Non é que lle pasen a lingua para humedecela, pasen a lingua para secala. É certo que non é normal que non suden. Non implica necesariamente que estén enfermos, pero suele pasar cando están deshidratados, cando teñen fiebre, outras alteracións. Entón, se a trufa está seca, é altamente sospeitoso, sí. Bueno, de momento hasta aquí, pero podedes propoñernos máis temas, podedes propoñelos aquí, podedes chamarnos, escribirnos nas redes sociais. O vosso veterinario de familia está en un montón de sitios para estar con vos. De momento, hasta el próximo vídeo. Chao.